Bo día a todas e a todos. Imos dar logo comezo a rolda de prensa que, como cada venres, permíteme dar contas dos acordos que adoptamos en Xunta de Goberno e poñerme o voso dispor para calquera aclaración sobre os mesmos ou sobre outro tipo de cuestións de actualidade. Comezamos cos primeiros puntos da orde do día. Teñen que ver todos ca área de espazos cidadáns, dereito á vivenda e mobilidade de Jorge Duarte, e ten que ver cos permisos e autorizacións e licencias urbanísticas. Hai unha licencia para unha construción dunha estación de servicio na rúa do Castiñeiriño, na C841. Hai unha licencia tamén para executar obras de reforma de edificación na rúa da Foxeira. Hai unha licencia para executar obras de adecuación funcional en materia de accesibilidade nun edificio en Fai Rosendo Salvado. Hai un punto 5 que paso a explicar porque ten trascendencia, que é unha proposta de Jorge Duarte relativa a declarar xudicialmente anulado por sentenza firme do xulgado contencioso administrativo o proxecto de urbanización do SUM 8 en Formarías. Este SUM 38, o de Formarís, polo cal queda declarado a nulidade do proxecto de urbanización, é o nudo de enlace, o que se entende como nudo de enlace do futuro orbital das conexións do norte ca Nacional 550, a que se coñece tamén popularmente na cidade como rotonda da Finsa. Nun momento, no ano 2010, encargárase a Emuvisa, unha empresa que a día de hoxe non estaba un pouco desenvolvemento desa actuación no sub 38 de Formarís, polo cal o enfoque era fundamentalmente que o desenvolvemento urbanístico, tanto da construción da rotonda, pero sobre todo das cargas, os custes urbanísticos cargaríanse os polígonos industriais, tanto as grandes empresas como os propietarios que tiveran terrenos ali. Sobre esta decisión, que no seu momento se adoptou, chegaron dúas sentencias ao longo destos 3 anos. Esta é a última. A primeira foi unha sentencia contra a conta de liquidación aos propietarios, é dicir, o Concello no seu momento repercutiulle aos propietarios esos custos, fixo unha conta de liquidación, un reparto de custes económicos que foi recurrido xudicialmente e que os propietarios gañaron. Ainda así, os propietarios estiveron nunha situación durante anos bastante peculiar, porque até que gañaron o proceso xudicial, incluso logo no período de execución de sentencia, se repercutiran a conta de liquidación, incluso como eles recurriran xudicialmente e non pagaran, se lles embargaran as contas. Entonces, aínda así, gañaron o que foi esa conta de liquidación, e a última das sentencias declara, non porque o diga Jorge, senón porque o di un xulgado, anulado o que é o proxecto de urbanización do ano 2010 respecto a esta cuestión. Polo tanto, o enfoque que no seu momento se fixo nese ano queda anulado xudicialmente, tanto na conta de liquidación como no proxecto de urbanización. En que estamos traballando nós a maiores de dar cumplimento ás sentencias? Establecimos xa dende hai un ano un diálogo con Fomento, polo cal o Concello de alguma maneira asumiría os costes de expropiación, moitos deles os foi asumindo, do que serían os terrenos para a construción desa rotonda fundamental para darlle conectividade a Nacional 550 co orbital, e Fomento encargaríase da execución da obra. Ese é como está en estes momentos. Todo isto o digo tamén porque, o luns temos un día de xestións en Madrid, pola mañán reunirémonos en Fomento co subsecretario de Estado para esta cuestión e outras cuestións que afectan as infraestructuras da cidade, para facer seguimento dos traballos sobre as mesmas. Tamén entrará aquí, evidentemente, esta cuestión e o que ten que ver co orbital, que, como sabedes, está orzamentado nos orzamentos deste ano. E logo pola tarde teremos reunión ca presidenta da DIF e ca conselleira para facer seguimento tamén de todo o cumprimento do que foi o convenio da intermodal. Entón, esta explicación, que se logo tedes algunha dúbida, non sei se foi un pedagóxico explicando, porque a veces é complicado, pois vou aclaro e me facedes calquer tipo de pregunta sobre a mesma.
Logo hai un punto 6 na que hai un desestimento dun investimento que se iba a facer no pos da Deputación de 2017 e que era unha actuación en Lavacolla, que era a dotación de equipamento deportivo e de ocio en Lavacolla. Por que se fai este desestimento? Porque se reestructurou o proxecto para ampliar a cuantía dedicada a actuación en Lavacolla a petición dos veciños e veciñas. Non? Este era un proxecto que estaba orzamentado en 181.000 euros, despois de varias conversas ca parroquia e das reclamacións feitas para ampliar a ambición do proxecto, o que se está a traballar ahora nun proxecto de maior cuantía, 312.000 euros, e que poda ser incluído no pos deste ano, no pos da Diputación deste ano. Non? Entón, para eso era necesario desestimar o proxecto orixinal, que era un proxecto de 181.000 euros, que percibimos que de alguma maneira non contentaba a totalidade das demandas da comunidade educativa e da parroquia de Lavacolla en canto que vai a ser este equipamento deportivo e de ocio ali no centro da parroquia. Hai varias sinaturas de convenios, tanto dun convenio entre o Concello e Médicos do Mundo por 10.000 euros, tamén entre o Concello e a Asociación para a Promoción Social e Inserción Laboral, que é a Plataforma polo Emprego, por 12.000 euros. Hai tamén a aprobación do convenio que ten o Concello co Instituto Rosalía de Castro para o financiamento do bacharelato internacional, que sabedes que é o único que hai no país, por 6.200 euros. Hai tamén unha acción de contas da área de deportes da asignatura do convenio entre o Concello e a Asociación de Pais, Profesionais e Amigos de Persoas con Discapacidade Intelectual Special Olympics por 3.500 euros. Hai tamén a aprobación dun convenio do Concello de colaboración entre o Concello e o Club Arteal Tenis de Mesa por 12.000 euros. Hai a proposta da área de deportes relativa á aprobación do convenio de colaboración entre o Concello de Santiago e a Federación de Axedrez para o desenvolvemento do Mundial que comeza este domingo de categorías inferiores e que vai a traer a máis de 800 deportistas á cidade e unhas 2.000 persoas por unha cantidade de 180.000 euros. Hai a aprobación do convenio de colaboración entre o Concello de Santiago e a Agrupación Deportiva El Correo Gallego por 12.000 euros. Hai a aprobación do convenio entre o Concello e a Fundación Rosalía de Castro por 4.000 euros. Hai tamén a aprobación do convenio entre o Concello e a Central Folk por 20.000 euros e tamén a aprobación do convenio entre o Concello e o Patronato Museo do Pobo Galego por 30.000 euros. Hai unha proposta de alcaldía tamén de justificación do que foi o convenio entre o Concello e a Asociación Correlingua 2018 por 2.500 euros. E logo hai unha proposta da área de Concha Fernández, da área de Política Social, relativa a iniciar un expediente de licitación para a suministración dun vehículo tipo furgoneta para o Departamento da UMAD no Concello, dada a antigüedade do actual, que ten máis de 20 anos, con un tipo de licitación, polo que sabe, de 26.500 euros. Resolvéronse tamén a convocatoria que en seu momento se fixera de concesión de axudas individuais para uso do servicio de taxi como medio alternativo ás persoas con dificultade de mobilidade e que presenten limitacións para o uso do transporte colectivo no Concello. Foron 42 axudas as concedidas, unha cantidade económica total de 13.600 euros, das 42, 37 recibiron a aportación máxima da axuda, que son 350 euros. 350 euros. Logo, dase tamén conta da asignatura dos acordos relativos aos ARIs que se asinaron a semana pasada a través do concelleiro Jorge Duarte por a asignatura delegada da Alcaldía, tanto de Casco Histórico, Vite, Vista Alegre e Ponte Pedriña, dentro do Plan Estatal de Vivenda 2018-2021, e nas urxencias únicamente entrou a xustificación da primeira fase do convenio co futsal por 45.000 euros. E estas son todas as cuestións que viñeron a esa xunta de goberno e para as cales me poño a vosso dispor se queredes facer algunha pregunta sobre as mesmas e cando rematen estas, se hai algunha, pois... Sobre o punto 5, sí. o feito de, se retrasa en algo os prazos que había para a obra ou... Os prazos se levan retrasados. Bueno, pero quero dicir, vai a afectar ainda máis este punto? No. É dicir, os prazos levan retrasados porque isto é un proxecto
que empeza con un plan de sectorización no ano 2006 e que redacta este proxecto de urbanización no ano 2010 a través de Movisa, non? Entón, claro, esta solución que se daba para conectar a Nacional 550 ao futuro orbital está programado dende ese 2006-2010. Entón, nós estivemos traballando este último ano nunha solución alternativa na medida en que vimos a primeira das sentencias, que era que anulaba a conta de liquidación ou que se lle repercutir aos propietarios do polígono, e agora, con esta chegada de sentencia, únicamente ratificamos o que xa víamos vir, non? Que era pues, a suspensión deste proxecto de urbanización. E o enfoque que se lle deu, que era repercutir aos propietarios do polígono, ben se foran particulares ou ben foran empresas, pois os gastos desa actuación, non? Entonces nos puxemos a traballar nunha alternativa. Non é o motivo do retraso é todo este proceso, non? Que foi a conectividade. Agora creemos que está bastante ben encaminhada porque moitas das expropiacións que non teñen que ver cos custos de urbanización que xa naquel momento se fixeran, estivémolo pagando este último ano por custos importantes, porque había xente que tivo que abandonar as súas casas dende 2008 e todavía non cobrara a expropiación. Entón, nos, o que chegamos a un acordo con Fomento é facer os pagos das expropiaciones e eles valorar a posibilidade de executar a obra que se lle iba a repercutir aos propietarios e a xente do polígono, non? Entón, bueno, creemos que está bastante ben encaminhada, de feito será un dos asuntos que tratamos o LUNS, pero, bueno, este simplemente é a constatación dun enfoque que foi mal feito e que nos leva a quitar moito tempo de traballo, porque imaginádevos, non? Máis alá das expropiacións das vivendas, aquí pasouselles a todos unha conta de liquidación, os propietarios, a xente que recurriu, que gañou, pero que durante anos tivo incluso as contas embargadas. E agora o que se tumba é o proxecto de urbanización. Por lo tanto, nos daquela herdanza, o único que fixemos foi retomar, incluso sin pagos que había de expropiaciones de vivendas e determinadas cuestiones. Eu ainda lembro o Nadal pasado pagar unha vivenda por unha cantidad astronómica que leva dende 2008 sin pagar e que a familia tiverase que ir e adquirir outra vivenda. E entón nos comprometimos a facer esas expropiaciones e logo negociamos con Fomento a posibilidade de que eles fagan ese enlace, esa rotonda, coñecida popularmente como rotonda da Finsa, para que nos orientemos, non? Entonces, hai vontade diso, é o que se coñece como orbitaliño, é a parte final do orbital, porque sabedes que o orbital conecta todo o que é a AP9, a 54, o polígono da Sionlla e logo a Nacional 550. Isto sería parte da conexión da Nacional 550. E, bueno, creemos que está bastante ben encaminhado, non? ¿Cuánto se gastó, entonces, cuánto pagó ya el Ayuntamiento en temas de expropiación? Esa cifra non a sei. A min, é dicir, moitas das expropiacións feitas, porque aquí hai que diferenciar técnicamente varias cousas, non? É dicir, unha cousa é a conta de liquidación, é dicir, as cuotas que se lle pasaba a cada propietario polos terrenos, é dicir, porque aquí o enfoque foi non que sexan os propietarios os que paguen esta actuación. Entón, aí hubo un reparto de cuotas que foi esta conta de liquidación, non? E esa foi a que tivo incluso as contas de moitas entidades embargadas e de propietarios a título particular. Entón, esa foi eliminada. Esa foi eliminada pola primeira sentencia judicial. Ora, o que se tumbou foi o proxecto de urbanización. Que queda de todo eso? Moitas pequenas expropiacións que fixeran de negocios e de casas particulares que levaban sin pagar dentro do ano 2008. Entón, eu sei algún caso porque o tiven que levar persoalmente, non? Pois a típica vivenda unifamiliar de familia que dentro do 2008 non se lle abonara a expropiación e eran expropiacións de centos de miles de euros. E algunhas delas pagáronse nos últimos meses. En principio, se non están, van a estar definitivamente, porque o problema co que nos atopamos en moitos casos é que non había consignación orzamentaria tantos anos despois, non? Pero sí que moitas delas me consta que están abonadas, porque as levei eu persoalmente, pola reclamación da persoa ou das persoas, e o compromiso con Fomento era completar esas expropiaciones para que sexa Fomento o que faga a actuación. En cuanto a la cuenta de liquidación, los propietarios entonces no llegaron a desembolsar el dinero. No. Os propietarios non chegaron a desembolsar os cartos, recurriron judicialmente, o Concello embargoulle a moitos deles as contas e ao final gañaron judicialmente e logo tivemos o problema da execución desa sentencia, claro, porque hubo que recalcular o tema das cuotas, anular os embargos, non foi doado. Como se chegou a esa situación?
y Fomento ya hay un compromiso firme para que sea él el que construya. Bueno, non somos relativamente optimistas, non? Porque é certo que o compromiso arrastrase do anterior goberno central e a idea tamén a Xunta Zoluns un pouco ratificarnos nesa cuestión, non? Pero a cuestión era que o Concello de alguma mañá puxera os terrenos e rematara cas expropiacións que se empezaron xa daquela na actualidade e que les puderan executar a obra tendo en conta que sabedes que teñen orzamentado unha cantidad importante para actuar no que se chama orbital, a conectividade norte da cidade, que é unha obra moito máis importante que este enlace, non? Non lembro exactamente cal era o orzamento deste enlace. Nos podemos mover entre 2 e 4 millóns de euros. Non sei exactamente canto era a cantidade, pero a cantidade do orbital, das conectividades nortes, do que está orzamentado, vai a preto de 30 millóns de euros. Entón, estamos falando únicamente da parte final desa conexión. Entón, entendo que na reunión do vindeiro luns esperan xa, digamos, que deixe pechado este documento e non sei que outros asuntos... Sí, bueno, estamos históricos, non? Sabedes, esta cuestión xa en marcha, como e cuestións que están prácticamente executadas, bueno, algunhas que xa están executadas como foi a ampliación da P9, outras que están en execución e que con remate en breve, que é a conectividade que coñecida popularmente como AP9 con Cidade da Cultura, pero que tamén conecta, a min gustame dicirlo sempre porque é así cos barrios de Fontiñas e de Sar. Logo temos tamén a cuestión dos cartos destinados para a conectividade norte, coñecido orbital, que están orzamentados, están consolidados, pero nos interesa saber que prazos manexan tanto de redacción de proxecto definitivo como de inicio de licitación, non? Dentro dese tema entrará isto como a parte desa cuestión e logo están cuestións para as cales xa tivemos declaraciones públicas, explícitas e reiteradas de cuestións que poden ser entendidas como menores na cuantía de todos estes proxectos, pero que teñen carga simbólica. Estamos a falar da actuación na rotonda de Conxo, na cobertura da rotonda, que sabedes que é un proxecto que vai un pouco máis alá de 300.000 euros e polo cal xa tivemos o compromiso de dous ministros, tanto dunha ministra como foi Ana Pastor, como do segundo dos ministros de Fomento no goberno do Partido Popular. Tivemos unha declaración explícita do anterior presidente do goberno, como foi Mariano Rajoy aquí en Santiago, e agora máis que declaracións explícitas o que queremos son realidades. Porque de declaracións non viven nin os veciños de Conxo, nin vive o goberno local, e logo a credibilidade sufre unha crise importante na medida en que estamos por unha cuestión menor recibindo compromisos de todo o mundo, pero non executarse, non? Por que é importante isto? Ademais de por un compromiso co barrio, porque sabedes que hai un protocolo de actuación entre a Xunta e o Concello de Santiago que se está a desenvolver de actuación en diferentes partes sensibles do Camiño de Santiago, o Camiño Inglés á altura do polígono do Tambre, Camiño Francés á altura de Concheiros, que se están falando estes días, e hai outra actuación tamén no Camiño Portugués á altura de Conxo, non? E hai unha actuación en todo ese entorno do Camiño Portugués á altura de Conxo que sería fundamental que a actuación da cobertura sobre a rotonda estivera feito para remactar con esa fenda entre as dúas partes do barrio, por simplificarlo moito, non? Entón, bueno, seguramente haberá algún tema máis, como pode ser tamén unha cuestión que nos preocupa, que o estado da estrada que afecta ao viario dependente do goberno central, que hai na cidade, que no seu momento fora coñecido popularmente, ahora non me sale a palabra. Bueno, é dicir, hai unha parte do viario importante da cidade que depende do goberno central. Nos non podemos actuar en el, incluso se nos abriu un expediente algunha vez que temos actuado en el. O periférico. Es que entre o orbital e o periférico, ¿no? E podes comprobar que nos actuamos na parte do periférico que é de competencia municipal, pero non podemos actuar na outra, e sí que se percibe, se ten notificado a demarcación de carreteras un deterioro deste viario, ¿no? E como este goberno é moi sensible cas fochancas, tampouco queremos que nos imputen as que non son nosas, ¿no? E entonces temos feito comunicacións a demarcación de carretera sobre o estado de gran parte do periférico,
incluso en algunha vez tivemos esa controversia de actuar en algunha parte que se nos paralizaron as obras por decir que eran competencia deles, e o que queremos de algunha maneira solicitarlle que se faga unha actuación nun viario que soporta moito tráfico pola cidade. É certo que o estado do que se coñece a Nacional 550, non só a parte do periférico aquí en Santiago, a carretera de Padrón está moi deteriorada, non é un problema de Santiago, é un problema tamén pois de Ames, de Teo, de Padrón, e é certo que a nós pois eso preocupanos tamén, non? Entón, bueno, serán dentro dos temas a falar pola mañán. Non falaremos de intermodal porque pola tarde temos pois outra xuntanza que é especificamente sobre iso, ca presidenta da ADIF e ca conselleira. Máis cuestións, se non teñen que ver con isto. Veña. Nada, sobre as declaracións de Luis Villares, tamén como reacción a as declaracións súas, que prácticamente está acusando de convertir en Marea nunha sucursal de Podemos, a non a preocuparse polo seu rival agora mesmo directo por Bugallo. Non sei que pensa destas declaracións e se cree que se está rompendo a Marea. Non vou facer ningunha valoración, autorreceteime dende o día de onte un silencio que entendo que pode ser terapéutico, non? É dicir, eu non quero alimentar, e non me malinterpretedes, Lara, pues, un escenario que tamén é mediático, que ás veces entendo que está guionizado, que ten reparto de roles onde eu non me sinto reflectido moitas veces, incluso cada vez que fago unha declaración, non? E tampouco me sinto interpelado polas declaracións do portavoz de Marea. Polo tanto, dende o día de onte autorreceteime silencio, creo que é a mellor aportación que podo facer neste contexto, e o que teña que decir direillo persoalmente ao portavoz de Marea e direino no espazo político. Non vou intentar facer a menor comunicación política que poida. En todo caso, desde o entorno de Villares, queixanse precisamente de eso, de que vostede fai declaracións fora do plenario, pero logo non se manifesta no mesmo sentido no plenario, en referencia á posibilidade de que se el perde as primarias debería deixar de ser o voceiro no Parlamento. É que eu volvo a repetir, non vou facer ningún tipo de declaración nin hoxe, nin nos vindeiros días, nin nas vindeiras semanas. Eu creo que as declaracións que teño feito están os audios para ser escoitadas, e eu non me sinto reflectido logo no tratamento que se fixo a posteriori das mesmas. Creo que teño exposto as posicións políticas ao longo destas semanas intentando ser pedagóxico e polo tanto non vou entrar a retroalimentar un rodopío no que creo que non gaña ninguén nin tampouco gaña o espazo político. Non me sinto interpelado, teño acudido ao plenario, participo activamente nunha candidatura cidadanista que é Compostela Aberta e non me sinto nada cómodo incluso con determinados roles prefixados. Teño escoitado de todo ao longo destes días. El abrazo del oso, el sibilino non sei que... Pero en todo caso, non se entendeu ben cando vostede dixo que as primarias non podía seguir sendo voceiro parlamentario? Non, eu só digo que os audios están para ser escoitados. E o que digo están nos audios. Vale, a máis, digamos, do cruce de declaracións, se non lle queréis chamar así, sobre a situación xeral de Marea... Non vou facer declaracións. Que se repita o ocorrido anteriormente xa con AVE, ou incluso no seu momento con Grenade. Non vou facer declaracións. Eu podo reiterarme no que dixen no seu momento. Este é un espazo en construcción e o único que lle pode disputar a hexemonía ao Partido Popular si corresponsabiliza todas as partes e neso levo traballando dende 2012 vou non seguir facendo. Non estou para outro tipo de lerias, tanto internas como externas, non estou. Eu sinto, é dicir, buscade a outra persoa que vos faga declaracións ao respecto e que alimente determinadas cuestións. Comigo non contades nas próximas semanas. Podesme preguntar, estás no vosso dereito, e eu vou responder isto de maneira reiterada. Sabedes que sou estoico en eso e vou no facer. Despois consultei no moito ca almofada esta noite e hoxe aquí o anuncio de maneira clara. Pero como Compostela Aberta foi a que impulsou, non? Pois preguntade a Compostela Aberta, que ten unha coordinadora e a que participou na... Compostela Aberta é o líder, simplemente como espazo teme que todo o que está saindo tamén nos medios de comunicación poña en perigo ese futuro de Marea como, bueno, posible candidato a disputar de a hexemonía do Partido Popular. Non teño nada que decir ao respecto. A valoración que teño feito sobre Marea xa teño
feita no seu momento. Na mesa de confluencia ten participado a Coordinadora de Compostela Aberta. Calquer cuestión ao respecto fará a valoración a Coordinadora de Compostela Aberta. Houbo falta de civismo, falta de previsión de limpeza, como di algúns vecinos? Non sei, eu creo que hai determinadas cuestións que acontecen despois de determinados días de celebración onde pode haber unha mestura de todas as razóns que ti dis, non? De todas maneiras, cóstame que hai dispositivos especiais, cóstame que nunca sabes en que medida pode haber un impacto no estado de limpeza da cidade, pero que no día de onte traballouse duro para deixalo solventado, non? Evidentemente, cando as rúas amanecen como amanecen, a min non me gusta especialmente culpabilizar aos traballadores do servicio de limpeza, que me consta que traballan ca máxima dedicación, non? Prefiro pensar que ese tipo de situacións, bueno, pode ser evitable ou polo menos subsanable. Alguna cuestión máis? Bueno, pues pasado unha boa finde, donas, colegas, chao.